Que tamén é boa. Claro, sí, dentro do nicho, non? Tamén. Ah, eu tuve un compañero que se metió a dormir a siesta en un nicho. Sí, Pa filmarme que non fun á peluquería. Bienvenido. Ese é o finadoiro, eh? A guitarra si a exprimes ben, moito de sí, dá moito de sí. É un mundo. El sitio está apretado, Sí. apretado, apretado, apretado. Como? Física, cando un programita que se llama Django. Damas e caballeros, boas tardes a todos. É unha grande honra e un inmenso placer poder cantar hoxe aquí con todos vostedes para poder festexar este 25 aniversario da nosa Asociación Cultural San Pablo. O primeiro grupo que vai actuar hoxe é a rondalla Alfaia de Celle, aquí presente. Asociación. A Asociación Cultural Alfaia naceu no ano 2002 froito das inquietudes musicales dun grupo de aficionados á música. Co apoio do Concello de Cenlle, a través da Concellería de Cultura, promoveuse no centro escolar da localidade a posta en marcha dunha escola de pulso púa, que iniciou a súa actividade no ano 1998. Esta escola foi o xerme de Alfaia. De feito, moitos dos seus componentes foron alumnos da citada escola. Na actualidade, non sei se isto sigue sendo vixente, o grupo está formado por 12 membros, non sei se son máis ou menos, dirixidos por don Francisco Villalón Cabañas, un profesional da música con máis de 40 anos de experiencia na ensinanza dos instrumentos de pulso e púa. Alfaia é un grupo aberto, con clara vocación docente, polo que continuamente se incorporan novos membros que se atopan en diferentes etapas de formación antes de incorporarse ao grupo. O Grupo Alfaia ten actuado en diferentes eventos na nosa provincia, participando nos conciertos de Ánimo Novo e das Letras Galegas do Concello de Cenlle, así como en diferentes festivais de carácter benigno, tanto en Galicia como en Portugal. Colabora de maneira estreita coa Coral Viladauga de Laias, de Cenlle, coa que ten participado en actuacións conxuntas en multitude de ocasións. O repertorio da formación é moi variado e abrangue melodías populares, clásicos intemporais da música e cancións de turno, mostrando que o grupo non é unha rondalla ao uso,. Senón unha formación de carácter étnico. Déixovos, señores. Por problemas ineludibles temos que facer un pequeno cambio no programa porque non nos acompañan, como vedes, os miembros da coral. Pero vamos a facer unhas piezas que, por lo menos, esperamos que vos gusten. Para empezar, unha canción moi pequeniña, moi cortiña, pero moi bonita, composta en Nova York por os Johnny Cans, oeste do Harlem, unha comunidade moi bonita, que se titula Spanish Harlem.